Das moitas cousas que provocou a emigración, sorprende favorablemente a creación de sociedades que se preocuparon por favorecer a mellora da educación e das condicións e calidade de vida dos rapaces e rapazas que quedaban nas parroquias de orixe. Contamos hoxe no programa coa compañía de Ernesto López Naveiras. Sí, a verdade é que todo o ensino na comarca esta era un problema moi grande a mediados do século XIX. Lóxicamente, todos os emigrantes chegaron a Cuba con unha formación moi deficitaria. Pasados uns anos en que viron que non tiñan acceso a bons traballos, tiñan que traballar ben cargando barcos, ben cortando caña. Entón foi cando empezaron a recapacitar en que se os seus fillos iban á emigración tiñan que vir en outras condicións. Isto foi o que os levou a que houbera ese movimento que naceu nos centros galegos realmente. Entón empezaron a pensar que se formaban en Galicia en vez de formar en Cuba como estaban facendo, había dúas cousas moi interesantes. Unha, se emigraban viñan formados, xa non había que formalos, e outra, se quedaban en Galicia eran homes útiles, homes preparados, non? A saber se a día de hoxe seríamos capaces de poñer en marcha tal sistema. Me complace más que el mar. Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Navegando por o mar, glu, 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 plas, plas, plas. Navegando por o mar. Estades a traballar en proxectos que pescudan sobre o patrimonio de Fene. Xa falamos algo no programa sobre o que é o legado indiano, pero vos, ademais, tedes feito un traballo fabuloso para visibilizar ese legado. Foi un proxecto moi bonito que fixemos o curso pasado. Con el aprendimos moito da historia de Fene e do importante que foi o fenómeno da migración a Cuba, Argentina ou Uruguai. Hoxe, nesta xornada dedicada aos obxectivos de desenvolvemento sustentable, Mariloli e Pepa acompáñanos para falarnos dunha iniciativa que surdiu na parroquia hai 90 anos e que esta sociedade mantén viva celebrando anualmente unha romaría. Si pasas por Barallobre, dirección Perlío Maniños, verás á esquerda unha praciña onde hai un banco de dobre asento. Dúas columnas ao seu carón e cuberto por un tellado. Sí, en aquel momento, a verdade que bueno, e ao redor do que decía Lola, pois hai unhos bancos donde teñen o nome de escritores e persoas relevantes da cultura. E eses bancos aumentaronse despois no ano 84 co cambio de ubicación do monumento e se engadiu o dos irmáns Vilar e o de Pérez Parallé. Onda o DSFN empeza por ti, que hoxe emitimos dende Limodre. Moitas grazas.